230 a 4.600 estamos falando dunha zona B. A legislación obliga a que ese marisco ten que pasar por unha depuradora por un período non inferior a 24 horas para que esa cantidad de colis baixe por debaixo de 230. Sería unha zona B. Unha zona C sería aquela na que os E. colis van de 4.600 a 46.000, que se nos encontraríamos pues, de 4.600 a 46.000 E. colis nesos 100 gramos. Que quere decir eso? Quere decir que ademais desos E. colis moi probablemente existan outro tipo de bacterias ou virus que poderían ser moito máis dañinos. Por eso a legislación europea obliga a que esas bivalvos teñan que pasar 2 meses nunha zona B ou A. Porque non sirve cun proceso de depuración normal para eliminaríamos os E. colis, pero os poderíamos encontrar con que nos quedara un virus de hepatitis ou unha bacteria de salmonela ou calquera outra cousa que pudera haber aí. Ben, hoxe en día na ría de Ferrol temos, a partir de hoxe temos un cacho menos, pero hasta o día de hoxe tíamos o 73% da superficie da ría en zona C. Desde hoxe temos ao redor do 50 e algo por cento. E con unha cousa curiosa, que nós entramos na ría nunha pequena zona A, que é xusto a boca da ría, logo pasamos a unha pequena zona B hasta a altura de Mugardos, a partir de aí temos unha zona C, logo chegamos á altura de Maniños, volvemos a ter unha zona B, e así que pasamos per Lío, volvemos a ter unha zona C. É dicir, temos A, B, C, B, C. E logo temos outra cousa máis. A enseada de Caranza é unha zona de exclusión. Iso quere decir que é peor aínda que unha zona C. É peor. Sí. Ten unha cantidade de colis superior aos 46.000. Unha zona de exclusión quere decir que o caso de haber algo aí non se pode consumir baixo ningún pretexto. Sí, fagamos o que lle fagamos. Porque te pode envenenar, pero de verdad. E logo ocorre outra curiosidade máis con a ría de Ferrol. A clasificación de zonas C ben establece o Intecmar e o que fan é seguir a liña de costa e van dividindo a clasificación según as estacións de mostraxe, van poñendo zonas A, B ou C. Ben, toda a costa está incluída. E eu me tomei a molestia porque me encontrei dúas partes aí que non me encaixaban de revisar toda a costa galega. Hai unha pequena zona en Noia, pero logo temos a enseada da Malata e a zona da Gándara que nin siquiera aparecen dentro das zonas GAL. Non aparecen, nin como A, nin como B, nin como C, non aparecen. Con a gravedade de que a zona da Malata é unha autorización marisqueira a pé da Cofradía de Ferrol. A ver, entonces me estás diciendo que la zona de la Malata no aparece clasificada ni como A, ni como B, ni como C. Non está clasificada. Pero da la sensación, a juzgar por lo que allí hay, que desde luego lo que no sea es zona A. A ver, hai unha cousa que... Supoño que por eso, porque non está clasificada. Claro, non temos ni siquiera que chegar á ría, ni chegar ao mar. Calquera que se da cidade ou cercano sabe que tanto na zona da Gándara como na zona da Malata, como na zona de Enseada de Caranza, esa zona que fala antes de exclusión, cada baixa marea hai un forte cheiro. Hai un forte cheiro e debido a que hai tanta materia orgánica acumulada, que ocurre é que se consume todo o oxígeno, hai un proceso de descomposición anaeróbica. Todos recordamos cando éramos pequenos esas ampolliñas de cristal que eran as bombas fétidas. As bombas fétidas o que tienen no seu interior é ácido sulfídrico. O ácido sulfídrico se produce na descomposición anaeróbica de toda esa materia orgánica que é acumulada. Eso é o que está ocurrindo en unha gigantesca fábrica de ácido sulfídrico que son a Enseada da Malata, a Enseada de Caranza e a zona da Gándara. Entonces, cuando la gente dice, anda, huele a marea baja, no, es que el mar no huele, ¿verdad? El mar siempre huele bien. Siempre. Si huele mal, es porque está podrido eso. Porque está y altamente contaminada esa zona. Y altamente contaminada. Y una pregunta que te voy a hacer, si no está clasificada la zona ni como zona A, ni como zona B, ni como zona C, la parte de la Malata, quiere decir que si no hay clasificación, si cualquier señor se pone a mariscar allí, no le pueden llamar la atención por ser furtivo. Por ser furtivo, sí, pero o problema é que non lle poderían aplicar a legislación a gravedade máxima que sería coller marisco procedente de zona C, porque realmente non é unha zona C. Porque se non está se o furtivo sabe e aplican eso, podería reclamar dicindo, no, mira, aquí está a clasificación, isto non é zona C, polo tanto a mí non me podes meter 30.000 euros de multa que lle poden chegar a meter un furtivo, que eu entendo, a ver, eu estou nunha cofradía, traballo nunha cofradía e vou defender sempre o marisqueo regulamentado. Agora, na situación na que estamos,
habería que facer un esforzo por mellorar os bancos marisqueiros e poder facer que esos furtivos, moitos deles, poderían estar traballando como mariscadores e non ter que buscarse a vida nesas condicións. Unha pregunta, Alexandre, ¿por qué hai tanto furtivo? ¿Por qué cualquier persona que quiere pedir un carné para mariscar se le dá ou non se le dá? Non, tens que solicitalo á Xunta ou para libre marisqueo, senón a través das cofradías. O problema que, claro, ahora mismo para a xente para mariscar legalmente non hai zonas para mariscar, non hai para os 500, xa non hai nin para os 500 que están legalmente constituídos. Cal é o problema do furtivismo? Pois eu penso que supoño e quero pensar que é a necesidade, nada máis. Sí, eu tamén. Nada máis que iso. Bueno, hai un problema despois, legal. creo que estamos falando ahora dos ecoles. Si de verdad fixeran unha estación depuradora ou de verdad estuvera saneada a ría, que supoño que tardará, aínda que se fagan agora, tardará 4, 5 ou 6 anos, non sei exactamente cando se pode facer, cando estará totalmente depurada, pero en ese aspecto se podría incluso incrementar facendo o fomento de postos de traballo, se podía casi, hasta podo decir, hasta triplicar o número de mariscadores. O sea, que esta ría podría dar espacio, o sea, tener la suficiente potencia como para que 1000 personas estuvieran viviendo de ella. Máis de 1000. Vamos a ver, agora hai un problema ademais que, estou na cofradía e o vivo, no ano 2000, ou en xaneiro de 2007, cando se empeza a aplicar o plan de dinamización, había 72 mariscadoras a pé na cofradía de Barallobre, hoxe hai 50. Se perderon 22 postos de traballo. E non se recuperan por qué? Porque a Consellería o que nos decía era, como están cobrando cartos por facer traballos, non vamos a meter xente nova. Prohibiron incorporar novos mariscadores. De maneira que se perdeu de 22 personas, unha auténtica barbaridade. O mismo ocurriu na cofradía de Mugardos. Ben, o que falábamos da superficie. Hoxe en día, bancos marisqueiros entre autorizacións marisqueiras das cofradías de Ferrol, Barallobre e Mugardos e bancos de libre marisqueo, hai ao redor de 4,5 millóns de metros cuadrados de superficie que son bancos marisqueiros da ría. A ría ten 25 km cuadrados, é dicir, 25 millóns de metros cuadrados, hai 4,5 millóns son bancos marisqueiros. Esos bancos marisqueiros non quere dicir que produzan os 4,5 millóns. Ojalá. Pero esa non é a situación actual. O que ocorre é que estamos ao redor de un 30-40% de capacidade productiva de todos os bancos marisqueiros. Con só esa pequena cantidade, hai 500 personas vivindo do marisqueo. Eu tiño un cálculo feito, falando con xente de bancos marisqueiros perdidos, non ni siquiera creando novos, sino recuperando bancos marisqueiros perdidos, que non se traballa neles porque están perdidos de antes dos anos 90. Serían 3,5 millóns máis. Si nos pudiéramos recuperar esos 3,5 millóns de metros cuadrados, sumalos aos 4,5 millóns que hai e poñeros a funcionar todo, estaríamos falando de 8 millóns de metros cuadrados de bancos marisqueiros, que é o que antes comentaba Happy. Claro, con todo eso, la riqueza que eso supondría, ¿no? Non só para, non só de a ventaxa de ter unha ría limpia, sino a xeneración de riqueza, como unha gran empresa, claro, tantos directos como indirectos, podría ser a empresa máis grande de todo Ferrol. Y yo pienso, yo os pregunto una cosa, en este momento desde el 2006, cuando empieza este plan, porque claro, al estar la ría contaminada, hay que ayudar a la gente que vive de la ría. Y entonces yo quería que vosotros me explicarais un poco, porque esto hay mucha desinformación, de las subvenciones que están llevando los mariscadores, en qué consiste, y porque hay opiniones para todo. Digo porque se checa a situación y luego explica Happy o da subvención. Muy bien. Vamos a ver. Hai un problema grave, cando se comentaba o Banco das Pías, hai un problema grave que, ademais deste problema de contaminación. Este problema de degradación dos bancos non é simplemente polas bacterias. Nos encontramos con que temos varios cortes na ría que dificultan a circulación. ¿Qué contamina la ría? Contamina fundamentalmente o problema que temos, o peche de zonas, e a clasificación microbiolóxica é única exclusivamente pola contaminación microbiolóxica, é dicir, polas heces da xente que vivimos aquí, porque sale directamente ao mar. A contaminación industrial sería outra cousa aparte, pero non é que provoca esa clasificación. Se a eso sumamos os vertidos constantes que saen ao mar, con os peches que hai, que ocorre? Por exemplo, zona de Neda, a ponte do tren, son alrededor de 1 kilómetro con só 170 metros de paso de auga. Eso que fixo? Que a zona de desembocadura do río Velelle está totalmente colmatada, a zona cercana a Neda, a zona de Neda, onde está o Pazo da Merced, esa zona, é unha zona que prácticamente queda todo en seco cando vai xo mar. E logo nos encontramos con unha segunda barreira, que é a Avenida das Pías, con unha pequena ponte de apenas 340 metros que é o que deixa pasar agua. Que ocorre? A zona de San Valentín é unha zona totalmente putrefacta, ocorre o mismo que na Gándara, un forte cheiro, e a zona da Gándara ocorre o mismo, hai desagües, non poden circular agua e entón se vai acumulando aí.
Pero temos un problema, ademais, a maiores. Cando no ano 97, creo que foi en xaneiro 97, o Discovery Enterprise tira a Ponte das Pías, os restos da ponte siguen todavía no fondo. A día de hoy están en el Están fondo todavía no del fondo. Entón, si temos só 300 e poucos metros de paso, con os restos da ponte ali, se dificulta moito máis o paso. E, ademais, o problema que surxiu a partir desa queda da ponte, que aí serviu de zona de fixación de mexillón. A zona máis productiva do Banco das Pías, que era a zona de superior e inferior á ponte, a zona da ponte, hoxe en día está coberta dunha capa de mexillón. Gracias aos traballadores mariscadores se eliminou a maior parte desa capa, pero sigue estando aí. Mentre non se elimine a ponte, eso é imposible facer nada. Eso é unha reivindicación que le vamos facendo os mariscadores. Chegamos ao ano 2006, se aplica a legislación comunitaria e di que as zonas C non se pode extraer o marisco. O Banco das Pías está en zona C, gran parte dos bancos marisqueiros de Barallobre están en zona C, e a Xunta sigue dando autorización. Chegamos ao mes de decembro, a Consellería do Mar dá autorización para aquela Consellería de Pesca dá autorización para a extracción de marisco, as cofradías de Barallobre e Ferrol e Mugardos extraen marisco normalmente, chega a Consellería de Sanidade, se presenta nas cofradías de Ferrol e Barallobre e sanciona as dúas cofradías por ter marisco de zona C. É dicir, un departamento da Xunta sanciona as cofradías por sacar o marisco que previamente outro departamento da Xunta dera autorización. Bien, estamos hablando de la Xunta, a ver que yo me sitúe, 2006, Xunta de Pérez Touriño. Sí. Y las dos consellerías están las do dos mismo partido hermanos de porque dos eran do conselleiros del Partido Os dous do Socialista. PSOE, Carmen Bien. Gallego nun caso e o de Sanidade non sei quen era, Y entonces, uno autoriza y el otro multa. e outro sanciona. Eso se llama coordinación. Eso é coordinación. Eso é coordinación, sí. Sanción, ademais, que tuveron que pagar. É dicir, non é que se deran conta do erro, non, esa sanción tuveron que pagar as dúas cofradías. A partir de aí surxe o conflicto. E ora... Bueno, quero engadir ao que dixo a falta de coordinación que hai. Sí. Unha das cousas que nós queremos reivindicar é que todo o mundo que ten responsables directas tanto a nivel estatal como a nivel galego, non só a Consellería do Mar, sino distintas consellerías, incluso a Federación de Municipios e Provincias, nos levamos reivindicando a través dos sindicatos, levamos reivindicando unha xuntanza entre todos, cas cofradías, cos sindicatos, desde o principio, xa que nós tamén estuvemos representados a partir do 2007, cando empezou o plan de dinamización famoso, estamos representados até agora, que sabíamos que houve máis xuntanzas cas cofradías, e non se nos volveu a chamar, non sei por que será, porque a mellor non queren decir a verdad, ou é porque lles molestamos, non o sei. E despois o que iba a decir que, bueno, a parte das diverxencias de opinións que haxa sobre o que teñen que cobrar os mariscadores ou non, eu penso que non. ¿Qué es lo que están cobrando a día de hoy? Eles están cobrando 82 euros diarios. Vamos a hablar al mes. Estaban. Bueno, eso más o menos viene a salir... Ao mes ou cada 2 meses, porque depende da consellería cando queira pagar, que ahora mismo, me parece que de outubro desde outubro non pagan. Pero oficialmente tendrían que pagar 82 euros por mariscador. Que saldría sobre 1.700 euros por aí, al mes. Bueno, y de esos 1.700 euros hai que decir tamén que son brutos o netos. No,